Dale, Samuel, empieza. Empiezo. ¡Ay! Me las llevo. Me dijeron que fuiste allá al oculista, ¿no? Sí, me detectaron una lesión en el ojo derecho. Pues ten cuidado que eso puede causar una infección. Aproximadamente 10 horas después. Horrible. Pero no te toques el ojo. Nese momento, a vida de Rubén cambiará, xa que vai a sufrir unha conxuntivitis na mucosa epitelial do seu ollo. A bacteria chegará á conxuntiva, unha mucosa epitelial que serve como barreira primaria contra infeccións debido ás súas secrecións que reforzan aínda máis a mucosa. Unha vez que as bacterias Streptococcus atravesen a mucosa, adheriránse ás células da superficie ocular e comezarán a multiplicarse. Pero como se produce exactamente este proceso? Acompañádenos, que vos lo imos explicar. Ola, son unha membrana plasmática, ou tamén podes chamarme membrana celular. Son unha membrana delgada, polar e semipermeable continua que actúa como barreira alrededor das estructuras e dos orgánulos que hai na célula. Estou formado por unha bicapa lipídica que está feita por glicerofosfolípidos con proteínas que realizan funcións específicas como a identificación celular. Separo o interior da célula co medio externo, controlo as sustancias que saen da célula e outra función que teño é dar forma á célula. Ola, son o citoesqueleto, unha estrutura dinámica presente nas células eucariotas. Proporciona o soporte estrutural e forma á célula. Participo no movimento celular, na división celular e no transporte intracelular. Estou composto por 3 tipos de filamentos: microtúbulos, tubulina, microfilamentos, actina e filamentos intermedios, que proporcionan estabilidade e resistencia mecánica. Sempre estou en acción, reorganizándome segundo as necesidades da célula. Ola, somos o centrosoma. Non esta rodeada membrana está formado por dous centriolos situados perpendicularmente un a outro e rodeados por filamentos proteicos denominados material pericentriolar. A nosa función é organizar a distribución dos cromosomas durante a reproducción celular, garantindo así que a información xenética necesaria vai a cada unha das células filla. Actuámonos en organismos con cilios e flaxelos e non estamos presentes nas células vegetais. Ola, eu son a mitocondria e son unha estrutura pequena con dobre membrana presente nas células, que produce a maior parte da enerxía celular e contén o seu material xenético. Tamén realiza respiración celular. E como curiosidade, sabedes que o ADN mitocondrial só se herda por vía materna? Ola, eu son a lisosoma, estou unido a unha membrana e conteño enzimas digestivos. Son o encargado de reciclar restos celulares de desfeito. Podo destruir virus e bacterias invasoras. Son creado no aparello de Golgi. Teño relación cos ribosomas. Esta comeza na síntesis de proteína nas células. E estou presente en todas as células eucariotas. Ola, eu son un ribosoma. Son unha estrutura sen membrana formada por ARN e proteínas. No meu interior ten lugar a síntese proteica. Leva a secuencia do ARN mensaxeiro e traduzo o código xenético nunha serie específica de aminoácidos, que crecen e forman cadeas largas que se dobran e forman proteínas. Podo estar libremente no citoplasma ou adherido ao retículo endoplasmático rugoso. Ola, nós somos o retículo endoplasmático, un orgánulo da célula ubicado xunto á envoltura nuclear. Somos unha prolongación desta e estamos constituídos por tubos e sacos aplanados. Existen 2 tipos de retículo: o retículo endoplasmático rugoso e o retículo endoplasmático liso. A nosa diferencia é o que teño asociados numerosos ribosomas a miña membrana e a miña función é o transporte e síntese de proteínas. Mentras que eu non teño ribosomas asociados e a miña función é o transporte celular e a síntese de lípidos. Ola, eu son a parede de Golgi, un órgano celular formado por un conxunto de séculos aplanados constituídos por membranas dentro do citoplasma. Eu recibo as proteínas procedentes do retículo endoplasmático rugoso. Modifico estas proteínas, empaquétoas, envíoas ao lugar onde hai que cumprir a súa función, que sexan hormonas, factores de crecemento, etc. Ola, eu son o núcleo. Conteño ADN desempaquetado en forma de cromatina. Estou rodeado por unha dobre membrana, a envoltura nuclear, que está atravesada polos poros nucleares que permiten o transporte selectivo de sustancias. No meu interior encontrase o nucleoplasma, un medio acuoso no que se produce a síntese de nucleótidos, e o nucleolo, que produce componentes polos ribosomas.
En breves momentos, se non actúan a tempo, poderíase encadear ollos chorosos, sensación de area na vista, presión ocular e irritación. Ola, tranquilidade a todo o persoal. Eu son un fagocito, un tipo de célula inmunitaria que se atopa no sangue en moitos tecidos animais. Son capaz de rodear e destruir microorganismos, inxerir material extraño e eliminar células mortas. O que fago é, mediante a eliminación de pseudópodos, inclúo toda a clase de partículas inútiles ou nocivas para o organismo no citoplasma e dixíroas despois. Son tipos de fagocitos os macrófagos, neutrófilos e os monocitos. Teño importantes lisosomas. E avisarei a todo tipo de células para combater a infección. Aquí podedes ver unha imaxe representación do que sería unha célula sá. A bacteria Streptococcus intentará primeiro atravesar as barreiras primarias, como as membranas, ou a lisocima contida dentro das lágrimas dos ollos que ataca as bacterias. Outras barreiras útiles á hora de loitar contra a dita bacteria se non funcionaran as barreiras primarias sería, por exemplo, a fagocitose, representada por Pablo, que é un fagocito, como vimos antes, que intentaría atrapar a bacteria e diserila. Estes mecanismos de defensa intentarían evitar o gran obxectivo da bacteria, que é adherirse a estas células do ollo para intentar multiplicarse. Se ningunha destas barreiras resultar efectiva, tería como resultado unha infección ocular. Vale. Estamos ya. A ver, Estamos. cuando quieras. Calla, niña. Estamos. Ah, mira, que se repite. Que sí, que se juega así. A ver, hecho. Va. Son una delgada membrana. Vuelve. Vale. No, esperad vosotros. 3, 2, 1... ¡Este es mi momento! Soma, estou unido a unha membrana. Y luego A unha membrana e conteño enzimas digestivas por puntos, vale? Non sei. Ora, eu son antisocial. Va. Son capaz de reduir... Vuelve. Joder, no olvides por todo, tío. Son capaz de reduir... No es una palabra rodear. Cuando quieras. Va. Ola, eu son o núcleo. Va. Ola, eu son o núcleo. Conteño o ADN desempaquetado en forma de cromatina. Estou rodeado por unha envoltura coñecida como envoltura nuclear. No meu interior conteño o nucleoplasma, que é un líquido no que se utiliza a síntese de lípidos. Ola, nós somos o retículo endoplasmático, un órgano da célula ubicado xunto a... Va. Cuando quieras, Ana. A nosa diferencia é que... Vuelve. A nosa diferencia é que eu teño asociados numerosos ribosomas a miñas membranas. Joder, 2, 1... Ya, sí. Hola, son un citoesqueleto. Un maestro. Joder, Rubén. No te estoy haciendo. Va. Que crecen e forman cadenas largas, que se dobran e forman tu puta... Ya. Siempre estuve en acción. Reorganismo. Sí. ¿Estás grabando lo negro, Débora? No. Apuesto porque sí. No. Pues no me cortes la cabeza. Buah, ¿alguien puede venir a grabar? Por favor. Sustituid a Débora. No, de verdad. No es... Uy, espera, que me río. Va. Son capaces de rodear y destruir microorganismos extraños. No. No. Se va. Yo no aguanto. Está grabado la agresividad de la gente aquí. Pero vosotros veis esto. Está súper aficionado. Va. Hola, eso es un... ¿Cómo puede ser que te cojones? Yo, de verdad. No, pues vais a escojonar. A ver, eso es... ¿Estás grabando esto? Ya. ¡Hugo!
Pero no habléis, caramba. Que nos varía igual. Toma, pasa uno. Sempre estou en acción, Vale, voy. No muevas el guión. Sempre estou en acción, reorganizándome según as necesidades da célula. Iso vale para